En Vilagarcía de Arousa, a Cáritas Diocesana de Santiago é a encargada de converter a roupa usada en oportunidades de emprego. Faino a través do seu proxecto A Roupa, que conta cunha tenda na Vila Arousa. A roupa, en todo o ciclo, dende a recollida hasta a entrega social, a venta, con toda a reciclase por en medio, a clasificación e a evidencia de que é posible traballar na economía social en un compromiso dende os concellos que están obrigados desde 1 de xaneiro do ano pasado en a xestión a través de empresas de inserción social como é a roupa. É un compromiso de Galicia para Galicia. É un compromiso creando emprego aquí e xestionando aquí, mellorando todo o ciclo tamén medioambiental en Galicia. Ata este establecemento achegouse hoxe o conselleiro de Comercio, José González, puxo en valor este proxecto e o traballo que leva realizando dende hai unha década e que foi distinguido co galardón de Comercio Sostible na última edición dos Premios do Comercio Galego. Por unha banda, damoslle, dixéramos, pois unha vida máis longa ao que é o textil, a través pois deste proxecto tan interesante, tan impresionante que ten Cáritas de recuperar toda esa roupa, e ao mesmo tempo estamos pois a través do negocio, a través da actividade económica, pois dando tamén a posibilidade de desenvolver unha vida pois digna a xente que está en risco de exclusión. Baixo a súa marca, a roupa integra a inclusión social e inserción laboral de persoas en risco ou situación de exclusión e actividade comercial, cun impacto positivo tanto social como ambiental. Actualmente dá traballo a 35 persoas en toda Galicia. Un proxecto, claro, como é a roupa, que pone en evidencia que é posible traballar creando emprego de calidade para persoas en situación ou risco de exclusión. A roupa ten 35 traballadores, dos cais 80% son persoas que están en itinerario de inserción sociolaboral. Por lo tanto, un compromiso de éxito por la economía social. En Vilagarcía son os encargados de xestionar o textil que rematan os colectores que se reparten pola vila. Unha colaboración que funciona dende hai anos e que contenta a todas as partes. Para os concellos tamén é unha reducción na recollida neste caso de residuos, polo tanto tamén a contribución económica á propia veciñanza da Vilagarcía e polo tanto non podemos máis que estar agradecidos porque Cáritas decidir abrir tamén esta tenda da roupa en Vilagarcía fai uns meses e todo o noso recoñecemento, o noso apoio. López lembrou que mañá o DOGA publica a convocatoria das axudas 2026 ás empresas de inserción dotadas con 1,5 millóns de euros destinadas a cubrir custos salariais e os gastos adicionais derivados da contratación de persoas en situación de exclusión. Estímase que poderán beneficiarse 17 empresas que darán emprego a arredor de 170 persoas.